Querido conselleiro de Educación, este 11 de setembro no Colexio de Guitiriz imos presenciar un milagre educativo digno de fábula. En lugar de repartir aos nenos en dúas clases, o que sería unha medida tan simple como eficaz, a Consellería decidiu que a resposta á manifestación de alumnado en segundo de primaria é un profesor de apoio. Bravo, de verdade un aplauso por esta decisión. A idea de que un único profesor poderá manexar un grupo de nenos sobrepasado é unha maravilla de sentido común e xestión educativa. Cando pensamos en educación de calidade, normalmente imaginamos aulas con espacio suficiente para que os profesores poidan atender a cada neno como merece. Non meramente como un entre moitos, pero non, parece que a Consellería cree que a máxica aparición dun profesor adicional resolverá todos os problemas. E que máis dá se o sistema educativo leva desde o curso pasado arrastrando esta problemática? Total, se unha dosis de máxico apoio non é unha panacea, non sabemos que o será. Ao final, parece que se está a implementar un novo modelo educativo baseado en aprenda quen poida, sen espazo para todos. Os nenos deberán compartir o mesmo pupitre que as súas esperanzas e soños. E que se o noso sistema educativo actual se encontra coas costuras desdobradas, claro, que é culpa de nenos e profesores, non do sistema que se rediseña constantemente segundo o humor político do momento. Porque, claro, se o fracaso escolar está a aumentar, a culpa é dos profesionais que intentan dar clases en condicións imposibles, non dunha planificación educativa que insiste en aplicar parches en vez de solucións reais. Un profesor de apoio pode ser útil, sen dúbida, pero non substitúe a necesidade de reducir o número de alumnos por aula. Como se pode pretender que un único profesor poda ofrecer a atención personalizada que cada neno necesita nunha clase masificada? Ademais, hai que considerar que os nenos necesitan aprender a gozar do proceso educativo e a valorar o ensino. As condicións actuais con aulas sobrecargadas é unha xestión deficiente, só fomentan a frustración e desinterese. O que se pretende non é educar, senón sobrevivir a un maratón educativo, onde os nenos aprenden máis ben a odiar a escola en vez de encantarlles a idea de aprender. Así que, conselleiro, celebremos o noso novo método educativo. Coidemos aos nosos nenos e profesores cunha ristra de fichas para a casa e un profesor de apoio como se isto sustituíse a calidade e atención individual. É un modelo innovador e arriesgado que, ao parecer, demostrará que cando non se sabe como resolver un problema, o mellor é non resolver nada en absoluto. E para rematar, señor conselleiro, cantos alumnos hai na clase dos seus fillos? Saúdos e felicidades pola vosa imaginación infalible.